Ante o proceso de negociación dos orzamentos que previsiblemente comezará a vindeira semana, dende o Grupo Marea de Pontevedra veñen de presentar un plan de emprego xuvenil, unha iniciativa centrada nos mozos da cidade que sofren o desemprego. Estaría regulado e certificado a través de 6 itinerarios de formación que mellorarían a empregabilidade de menores de 30 anos. Teñen que estar inscritos no Rexistro de Garantía Juvenil e non formar parte de ningún do sistema educativo nin do sistema laboral. Este plan estaría destinado a menores de 30 anos desempregados. Contaría cun total de 102 prazas, das cales o 60% irían destinadas ás mulleres e o 40% restantes aos homes. O fin desta iniciativa é que o Concello asuma un papel máis activo na loita contra o desemprego. Por eso formulamos inicialmente esta proposta dimensionada para Pontevedra, porque para 102 persoas establece unha previsión orzamentaria de 610.000 euros que incluirían o alugueiro de posibles locais, porque terían que ser todos homologados para que a formación sexa posteriormente certificada, e incluiría o pago dos monitores, que tamén terían que ser monitores convenientemente titulados. 610.000 euros irían destinados a este plan de emprego xuvenil pro aluguer de algún local e o pago dos monitores. Dende Marea propoñen que se xestione todo dende unha oficina de emprego que conte cun coordinador. Este plan xuvenil de emprego será unha medida imprescindible pro apoio ou abstención dos orzamentos do 2018. Son imprescindibles porque pensamos que é xusto asumir un certo protagonismo, pois, por exemplo, nas políticas activas de emprego, pero nós formulamos un paquete, non? Unha proposta detallada, pero estamos abertos a que eso se modifique, sempre pensando na maior facilidade para implementar. Para estes orzamentos, dende o Grupo Marea, no capítulo 2 pedirán manter cartos para a renda social e incrementar algo esta partida, manter o compromiso da integración no transporte metropolitano e este plan xuvenil de emprego.